Quedará. Os pés levácheos de sangue, xa non pode máis andar, mal bocado pro de vello, non sei se aló chegará. Ten longas e brancas barbas, ollos de doce mirar, ollos de azul leonado, verdes como auga do mar. A onde ides, meu romeiro? A onde queredes chegar? Camiño de Compostela, onde teño o meu fogar. Compostela é miña terra, deixeina 7 anos ha, reluciente en sete soles, brilante como un altar. Collías a min, meu velliño, imos xuntos camiñar. Eu son truveiro das trobas da Virxe de Bonaba. Eu chámome Don Gaiferos, Gaiferos de Mormaltán. Se agora non teño forzas, mal escrito mal dará. Chegaron a Compostela e foron á catedral. Ai, desta maneira falou Gaiferos de Mormaltán. Gracias, meu señor Santiago, os vosos pés me texan. Se queres tirarme a vida, pódesma, señor, tirar. Porque morrerei contento nesta santa catedral. E o vello das brancas barbas caíu tendido. Eu chámome Marcelino de Santiago Viqueira. Todo o mundo conóceme polo nome de Cucas. Sou autor de textos teatrales e sobre todo escritos para o teatro de marionetas. Esta obra Don Gaiferos é unha obra dedicada a todos os públicos, unha obra que ademais mestura un certo tipo de marionetas como son a marioneta de fíos, o burraco, o marote, entre outras técnicas, non? É un espectáculo feito e concebido para o teatro alla italiana, o sea que ten prácticamente as mismas características que o teatro de actor. É unha obra que trata sobre o Camiño de Santiago, moi espectacular, chea de diversión musical, de diversión dramática, tamén respetando totalmente o que é o romance de Don Gaiferos de Mormaltán, que é o que lle dá nome á obra. E bueno, simplemente quero dicir que o espectáculo estamos moi contentos na miña compañía de como nos saliu, é un dos máis espectaculares que temos, e creo que vale a pena velo. E a onde ides, meu romeiro? A onde queredes chegar? Camiño de Compostela, onde teño o meu fogar. Compostela é miña terra, deixeina 7 anos hai. Reluciente en sete soles, brillante como un altar. Collas a mí, meu velliño, imos xuntos camiñar. Eu son troveiro das trobas da Virxen de Bonaval. E eu chámome Don Gaiferos, Gaiferos de Mormaltán. Se agora non teño forzas, meu espírito máis dará. Min paréceme moi ben que sexa soldado licenciado, meu amigo. Pero o certo é que eu non falei con vostede, senón que o fixen cos meus dous bois. Voullos presentar. Este chámase Mohamed V. É un boi que naceu nun pobo do Quinto Pino. E como ten un rabo moi longo, sempre que pasamos por xunto dunha poza salpícame co rabo. E aí lle van o nome de Mohamed V. E o outro chámase Alderramán, porque é un touro mouro, non si? Non, home, non. Non se chama Alderramán, senón que se chama Aldea Namán. O nome venlle de cando era un touro bravo e tiña alcoholizada toda a aldeiña. Auxilio, socorro, María Esther, Emperatriz! Tranquilo, don Gaitero. Como vai ser bravo o touro? Non ve que vai turrando do carro? O certo é que con milagre do apóstolo Santiago o touro moinou e dende entón acompáñame polos camiños que perrecorro. Sempre tan dondo e mainiño, facendo a xunta como Jaime V. Ai, meu arrieiro, non cho pido por preguiceiro, senón polo canso que estou. Poderíanos levar no teu carro polo camiño de descamiñar que vai dar a Compostela. Non, oh, non podo. Non sexas ruín, arrieiro, feito de pel de año e fol de lobeiro, que non queres axudar a estes dous. Ou sexa que este par de pelegríns devotos de Santiago a desandar estos carreiros. Mal pago me dade, Romeiro. O seu vou cara a Madrid, por alí, e non cara a Compostela pola Rabela. Ten razón o arrieiro soldadín. E agora que xa un cacho acougamos e as nosas forzas repuxemos, imos alá. Adeus, meus romeiros. Unha hermoliña para quen tamén quedou cego de ambos os dous ollos da cara. Unha armoliña por misericordia. Graciñas, boa moza, e que San Froilán te colme de bendicións. Tómate unha limosna, mais non me tome la man. Perdoe, miña señora, pensei que todo era pan. Ai, mociña, mira. Teño tres cartos e medio ardados no tabaqueiro. Casa comigo, meniña, ai la lelo, ai, que teño moito diñeiro. Nunca casarei cun vello, aunque teña bo diñeiro. Sempre me terá pechada o seu amor verdadeiro. Como son cego e fáltame a vista, cando unha moza me vén a falar, pra me dar conta si é grosa ou é fraca, teño por forza cas mans a pelar. E teño observado que as hai que se rin e outras moi pouquiñas que foxen de min. A maior parte chaman polas nais, pero berran baixiño e arrímanse máis. Moitos milagres que Santiago apóstol fai.